ese tempo de scroll consume moitísima enerxía nos centros de datos, exponche innecesariamente a dispositivos e redes sen fíos e ademais convértete nun obxecto de enxeñería social moito máis manipulable. Por todo isto, dende Ecoloxistas en Acción e Escola Saudable, convidámoste a que recuperes ese tempo e o adiques durante un mes a outras actividades, como por exemplo pasar tempo cos teus amigos, ca túa familia, ler, participar en comunidades comunitarias, facendo deporte, camiñando, dormindo máis e mellor. Elimina as túas aplicacións do teu smartphone. Non é necesario que borres as túas contas. Ademais, podes acceder a elas dende o teu navegador. Con este simple xesto, romperás as dinámicas adictivas que che ocupan tempo. Tamén podes borrar outras aplicacións que non sexan redes sociais que sabes que che ocupan tempo e que che aportan pouco. Xuntos podemos retornar o control do noso tempo e da nosa atención e reformular o que supón a hiperdigitalización na nosa vida, na nosa comunidade e no noso planeta.